Que tal, saúdos? Moi boa noite, benvidos a VIAV, mércores 19 de marzo. Xavier Lavandeira, moi boa noite. Boas noites. Un auténtico placer recibir a este catedrático do Departamento de Economía Aplicada da Universidade de Vigo, un dos poucos españois que forma parte dese panel intergubernamental sobre o cambio climático, o famoso IPCC, e recente e flamante novo responsable da Unidade de Investigación de Política Climática do Instituto Universitario Europeo, que enseguida imos coñecer un pouquiño millor. Imos contribuir a eso vendo tamén este vídeo. Está convencido de que habrá un cambio climático y también de que hay que actuar ya para evitar que ese cambio sea catastrófico. Son dos de las premisas del que será el próximo director de la Unidad de Investigación de Política Climática del Instituto Universitario Europeo. Hablamos del vigués Xavier Lavandeira, que a partir de septiembre liderará uno de los centros de referencia de la Unión Europea para esta materia. Pero esa no es la primera pica que pone en Flandes. Este catedrático de Economía ha sido además el único economista español del panel de expertos que elabora los informes de la ONU sobre el cambio climático. Todo eso sin dejar de lado su labor docente en la Universidad de Vigo, y aún le ha quedado tiempo para fundar Economics for Energy, un centro pionero en España especializado en economía de la energía y del medio ambiente. Su objetivo, crear conocimiento útil que permita a empresas y administración pública mejorar sus políticas energéticas. ¿Siguen sin ver su importancia? Les damos dos datos más. Gracias a Xavier, Vigo recibió en el 2012 a casi 300 de los mayores expertos en cambio climático del mundo. La ciudad olívica fue sede de una cumbre de la ONU con científicos llegados de 56 países distintos. Sus trabajos son además el nexo de unión entre ciencia y políticos. La primera da el diagnóstico, los segundos deciden. Entre ellos, tendiendo puentes, gente como Xavier Lavandeira. Bueno, Instituto Universitario Europeo, inminente novo responsable da Unidade de Investigación de Política Climática. Que é exactamente este instituto, Xavier? Ben, o Instituto Universitario Europeo é unha entidade, por así decirlo, de investigación, non? De docencia, moi centrada nas ciencias sociais, entre elas a economía, pero tamén hai dereito, hai socioloxía e outras cousas, e nos estudios de doutoramento, é dicir, os estudios posgrado, e tamén con moita investigación de postdoc. Este é un instituto formado nos anos 70, en realidad é unha institución internacional, non forma parte da Comunidade Económica Europea, aínda que os seus Estados membros son os socios, por así decirlo, son os que financian este centro. E a Unidade de Política Climática está ubicada aí, naceu bastante despois, hai 4 anos só, e o que tenta é dar información sobre como están funcionando as políticas climáticas, sobre todo en Europa, non? Que sirva un pouco para coñecer máis que está a ocorrer aquí, porque temos prácticamente a única política climática ambiciosa e do mundo, e entón eu creo que ese vai ser o meu objetivo. E capacidade para influir nas políticas, definitivamente, porque o voso papel de alguna forma é facer diagnósticos para que despois os políticos, que son os que toman as decisións, as podan levar a cabo, teñan argumentos para tomar decisións. Ten capacidade ese instituto para influir nas decisións concretas que despois se toman nos estados? Ben, eu creo que sí, no sentido en que ti estás utilizando os datos que tes a día de hoxe e que xa levan acumulándose uns cantos anos de que está funcionando e que non está funcionando, e estás facendo análises, non? O mellor ti non vas ser prescriptivo no sentido de dicir o político que ten que facer, pero sí vas darlle unha serie de información sobre as cousas que funcionan e que non, que despois poden ser utilizadas, non? Tanto a nivel europeo, da Comisión Europea, que xoga un papel importante no financiamento deste centro, como a nivel dos Estados membros, non? Que teñen as súas responsabilidades aquí. Bueno, falamos de cambio climático, o gran asunto dos últimos anos. A primeira pregunta, está habendo cambio climático? Porque parece mentira que a estas alturas teñamos que seguir facendo esta pregunta. Está habendo cambio climático? Ben, o cambio climático se vai producir, non? E eu, digamos que son un economista e teño que tomar o que din os meus colegas científicos que están, por exemplo, no IPCC, no Grupo 1, non? Sobre estas cuestións. E, desde logo, o cambio climático se vai producir e os científicos tamén creen que estamos vendo as primeiras andanadas deste fenómeno, non? Moitas veces é difícil encontrar a un científico que identifique
pois non sei, algún problema climático, algún evento extremo que se está a producir últimamente, furacáns, as cicloxénesis galegas con cambio climático, non son moi cautos con isto, son prudentes, porque de feito non se pode facer co coñecemento que temos, pero sí o que está ocorrendo é que moitos deles empezan a falar de probabilidades, non? De como é moito máis probable hoxe en día que se produzan fenómenos deste tipo, aínda que non estén causados directamente polo cambio climático, que antes de que tivésemos tantas emisións na atmósfera, non? De maneira que eu creo que sí, este é un problema gordo. Hai incertidumes, por suposto, pero as incertidumes van nos dous sentidos, o sea, van no sentido de que sexa menos preocupante o mellor do que creemos, ou de que sexa moito máis preocupante do que creemos. Pero en calquer caso preocupante. Decía que a primeira pregunta é se vai haber cambio climático, e a segunda pregunta, sempre que se fala deste asunto, é da responsabilidade que o home, que o ser humano ten sobre este proceso, porque cambios climáticos houve outros na historia da Terra, pero nestes momentos a clave é a capacidade que o home, como consecuencia da súa forma de vida, está tendo de introducir ou de acelerar ese cambio climático. Creo que hai tamén probabilidades aquí, non? Que apuntan a que efectivamente o ser humano está influindo definitivamente neste asunto. Sí, o IPCC desde logo é claro con que o ser humano está causando o cambio climático. Temos que pensar en que os gases de efecto invernadeiro, en boa medida, moitos deles xurden despois da industrialización, é dicir, coa queima de carbón, despois de petróleo, de gas, e tendo en conta que efectivamente hai outros factores tamén extrahumanos, non? Porque hai erupcións, hai actividade solar, hai outras cousas que entran nesta ecuación, pero desde logo que o ser humano está influindo é evidente, non? 90% se pode estar falando xa de probabilidades de que efectivamente o home sexa o causante. É dicir, o IPCC é claro nas probabilidades no informe do Grupo 1, pero son probabilidades elevadísimas, non? Como economista, esta é un pouco a peaxe que temos que pagar polo progreso, digamos? Bueno, eu creo que... Ou había outra forma diferente de desenvolvernos? A ver, temos que pensar que cando iniciamos o noso proceso de gran desenvolvemento a finais do século XIX e durante a primeira mitad do século XX, realmente nos non sabíamos que existía este fenómeno e tampouco podemos pedir contas a aquela xente, non? Porque, bueno, ademais esa foi a tecnoloxía que se desenvolveu. Hoxe en día eu penso que sí que é posible desacoplar crecemento económico, emisións contaminantes en xeral e en particular dos gases de efecto invernadeiro. Temos tecnoloxías que o que temos que conseguir é que maduren, que sexan o máis baratas posibles o antes posible, que nos permiten seguir progresando sen necesidade de botar, pois, por así dicilo, lixo á atmósfera. Claro, pero hai quen sigue relacionando de algún xeito as emisións que se producen polo que se producen co progreso. É unha relación que rachou xa, que non é así? Eu penso que non é así, efectivamente. É dicir, e sobre todo, ademais, porque temos capacidade para ter tecnoloxías limpas, non? Cousa que, o mellor, cando se iniciou este desenvolvemento tecnolóxico que levou á revolución industrial non existía, hoxe en día sí que temos tecnoloxías limpas, de maneira que asociar contaminación con desenvolvemento económico eu creo que é moi pobre e sobre todo, bueno, afecta a nosa calidade de vida, o noso futuro. Eu penso que temos que rachar con iso e que podemos rachar con iso, porque temos un desenvolvemento tecnolóxico xa moi elevado e ademais estamos cada vez desenvolvéndonos máis tecnolóxicamente, non? Si falamos do contexto europeo, bueno, pues podemos entender algunhas cousas, pero claro, o mundo é moito máis grande e hai países que están en proceso de desenvolvemento nestes momentos. Temos dereito a pedirlle aos países en desenvolvemento, China pode ser o gran exemplo, que despois falaremos un pouco máis polo miúdo do que está pasando con China, pero tamén países de Sudamérica, temos dereito a exixirlle, bueno, pois, cambios nas políticas enerxéticas como consecuencia do cambio climático, porque eles dirán, pois que listos, agora que vos xa estades desenvolvidos, que nos pidades a nós que fagamos o mesmo, non? A ver, como compensamos a esta xente? Eu creo que non podemos, digamos, que partir dunha folla en branco, non? Hai unha historia detrás, nós somos máis ricos, en boa medida por ese proceso de desenvolvemento. Eu creo que esa frase do protocolo de Kioto, que era algo así como responsabilidades comuns pero diferenciadas, se debe aplicar, non? A día de hoxe, non? E é que todos temos que poñer un grao de area aquí, é dicir, non podemos facer nada sin os países desenvolvidos hoxe en día, e en particular China, que é o principal emisor.
si China está fora, por moito que fagamos os demais, non vamos conseguir obxectivos, non? Pero, por outro lado, non podemos pretender que os chineses ou que países, incluso en estado de desenvolvemento menor, teñan, pois digamos que as mesmas responsabilidades que nós e as mesmas, digamos que os mesmos recursos que nós podemos empregar aquí, de maneira que é algo difícil, pero eu creo que se pode conseguir, non? É dicir, esas responsabilidades comuns para un grande número de países, pero poñéndonos máis seguramente, aportando recursos pois para tamén, digamos que, mitigar un pouco os problemas de índole distributivo ou ético, non? Entre países, non? E en todo caso tamén unha cousa máis, non é o mesmo o desenvolvemento, non temos que pensar en fenómenos lineais no desenvolvemento, non? O desenvolvemento de China hoxe en día está facilitado moito máis por tecnoloxías moitísimo máis avanzadas que as que tivemos nós a comezos do século XX. Entón, tampouco os chineses deben reclamarnos de dicir, bueno, pues vos desenvolvestes en plan super sucio e agora deixadenos. Eu creo que hai que exixirles tamén que haxa un desenvolvemento máis limpo, porque é posible. Os tempos e as tecnoloxías mudaron. É o gran problema China nestes momentos, cando falamos de emisións? Pois eu creo que sí, é un dos grandes problemas, non? Pero non causado polos chineses necesariamente, porque sino por nós indirectamente, non? Ás veces nós somos hipócritas e creemos que en Europa estamos facendo moi ben, estamos estabilizando as nosas emisións, reducíndoas, temos obxectivos de unha caída do 20%, pero claro, ás veces parte disto se consigue porque moita parte da nosa produción se deslocalizou, moita parte das cosas que nós consumimos aquí se producen en China, non? De maneira que ti non podes atribuir todas as emisións chinesas a eles, non? E eu creo que isto é algo que tamén temos que ter en conta de cara ao futuro, non? Temos que procurar que teñamos tamén instrumentos que nos permitan que, bueno, correxir isto, non? Chámese axustes en fronteira, chámese persuadir os chineses que eles poñan en práctica políticas similares ás nosas, porque senón vai ser todo hipócrita. Falas de persuadir os chineses, están nese camiño de deixarse persuadir? En que fase está ese proceso de convicción ou de... Fíxate, eu creo que sí, non? Porque China... Antes o comentábamos ti e eu aquí, non? Antes de comezar o programa, China está nunha catástrofe ambiental, non? É dicir, un problemón brutal que ás veces non nos chega moito. Que está afectando a vida da xente, non? Que está afectando a vida da xente. De feito, un dos principais problemas que ten o goberno enriba da mesa nestes momentos, que ten que ver co cambio climático, pero con outras cousas como a contaminación local, escaseza de auga, solos contaminadísimos, é dicir, ten un problema ambiental de primeirísima magnitude, non? E eu creo que a sociedade china non está para aceitalo. Por outra parte, moitos destes problemas ambientais se poden correxir tamén coas mesmas políticas que se aplicarían para correxir o cambio climático, ou as emisións de cambio climático, de maneira que eu creo que aí temos un aliado. Que por interés propio, casi. Por interés propio, efectivamente. E por outro lado, China é moi dependente enerxéticamente tamén, non? E quere reducir a súa dependencia, está facendo grandes investimentos en eficiencia enerxética, por exemplo, está facendo grandes investimentos en renovables, en nuclear, de maneira que eu creo que se China está dando pasos, seguramente non suficientes, non? Pero está dando pasos. Falábamos deses problemas ambientais de China, que, insisto, a pesar de que efectivamente o temos moi presente porque é un xigante que o está ocupando todo, pero moitas veces seguimos tendo a sensación de que é un sitio que está moi lonxe, e que hai moitas cousas que fan que son moi raras e que non nos afectan. Pero estes días víamos na prensa, nos medios de comunicación, que París estaba con problemas medioambientais gravísimos como consecuencia desas emisións, cun plan que obligou as autoridades, bueno, pois a establecer un orden, digamos, na utilización dos transportes. Vamos cara a eso, quero dicir, ese tipo de restriccións van a empezar a ser frecuentes, ese tipo de problemas nas grandes urbes de Europa como consecuencia da contaminación? Eu penso que máis ben van ser episodios puntuais, non? E non temos que ir a París. Madrid efectivamente, a famosa boina. Ten a boina e ten problemas serios nos últimos anos, seguramente non tanto como os que se sufriron en París últimamente. Barcelona ten problemas serios. Eu penso que temos un parque moito máis eficiente que o chinés, temos moitas menos industrias perto das grandes cidades, que en China tamén causan estes problemas, e os coches, pois, cada vez son máis limpos, non? Os coches non temos que pensar en híbridos só, sino os propios coches convencionais non teñen nada que ver cos coches de hai 5 anos, 10 anos, non? De maneira que eu penso que poden ser fenómenos máis puntuais, pero que ademais se poden
atacar, pois, por exemplo, co que está pasando en Londres, non? Con esas barreiras de entrada á cidade con impostos de conxestión, etcétera, que poden tamén limitar bastante isto, non? Bueno, falábamos de París, falamos de Londres, hai conciencia entre os europeos e como ese nivel de conciencia, porque unha cousa é que teñamos claro que temos un problema ca emisión de gases, pero outra cousa é que estemos dispostos a modificar determinados hábitos para que esas emisións non se produzan. Como está o nivel de concienciación dos europeos neste sentido, Xavier? Pois fíxate, saiu a semana pasada, creo, o Eurobarómetro, falando de moitos temas, que seguramente cubriríades aquí algún deles, e un dos temas do Eurobarómetro é o cambio climático, a percepción sobre cambio climático, políticas, e realmente o que ves é unha fronteira moi clara en Europa, entre, basicamente, o norte de Europa e Franza, Inglaterra e o Mediterráneo por outro lado e os países do leste, por suposto. Aí hai unha quiebra bastante grande, por un lado os países de Austria, Alemania, Finlandia, Suecia, Holanda... Eses países que xa tiveron hai moitos anos unha conciencia ecolóxica incluso, moi potente. E esta xente está, creen que un dos principais problemas aos que se enfrenta a sociedade é o cambio climático, mentras que no resto de Europa, aínda que hai preocupación, é menor. E no caso español eu creo que menor aínda, polos problemas que temos, que eu creo que, bueno, ensombrecen un pouco problemas de tipo de paro, económicos, etcétera, ensombrecen un pouco isto. Pero, ainda así, nós, por exemplo, fixemos un estudo a nivel español, no ano 2010, en plena crise, en certa medida, sobre percepción, sobre o cambio climático, políticas climáticas, e a nosa sensación nese momento foi que, bueno, a sensación non, o que dicían os números, é que a xente cree que realmente este é un problema importante, que hai que actuar, donde xa a xente se bota un pouco máis para atrás é a hora de poñer recursos, de que lle afecte e de ter que pagar máis. Aí se intentan botar por fora. Saber que vai pasar se non vos fan caso? Quero dicir, se a pesar de todos estes esforzos, se a pesar dos paneis, dos informes que fai o panel cada o tempo que lle corresponda, se a pesar deste estado de opinión pública que parece que sí que vai favorecendo a necesidade de tomar medidas. Poñámonos nun escenario catastrofista. Que pasaría se non empezamos a tomar medidas en relación con este asunto? Que tipo de mundo vamos ter nos anos que sexa? Bueno, o que se chegou a partir de Copenhague, que houve un cumio climático ali no ano 2010, que moita xente pensou que aquilo que fora un desastre, non? Pero, bueno, eu creo que houve algunhas cousas positivas tamén, pero a partir de Copenhague se empeza a falar dos 2 grados de aumento da temperatura con respecto a niveis preindustriais. Para que che fagas unha idea, co coñecemento que temos hoxe das proxeccións climáticas, das proxeccións un pouco das nosas economías, estamos nunha senda de aumento de 6 graus centígrados, é dicir, estamos nun momento terrible. E 2 grados, algunha xente pode pensar, bueno, 2 grados non é moito, é moito, 2 grados xa é moito, é dicir, é o que os científicos consideran que debe ser o máximo que non debemos ultrapasar, por así dicilo, pero estamos falando de media. Isto sempre lle conto aos alumnos, non? Os alumnos meus, cando lles falo dos 2 grados, 2 grados na Coruña, en Vigo, genial, non? Nos suben 2 grados as temperaturas en verán. Aquele un alcalde que decía eso, aí con 2 gradiños máis eu aquí. Pero non son 2 grados, non? É dicir, son, ao mellor, a nivel español, estes 2 grados son 3 grados en media, non? Porque donde vai haber máis aumento é nos extremos do planeta, non? Hacia arriba e hacia abaixo. Despois vai haber momentos puntuais donde esos 2 grados se convirtan ao mellor nun momento en 6-7 graus de aumento de temperatura, un día de verán moi fastidiado en Madrid, que en vez de os 45 graus suba a 51, 52, se lee por diante a moita xente, cultivos, ese é o gran problema, os fenómenos extremos. Fíxate, poñendo moitas políticas en funcionamento, é dicir, cousa que non estamos facendo hoxe en día, porque prácticamente Europa está soa, incluso con políticas, as que podemos aplicar, poñendo políticas moi ambiciosas a nivel global, hai xente que cree que non é fácil que poidamos baixar dos 3 graus e medio 3 grados, de maneira que eu creo que estamos nunha situación complicada, eu non quero ser catastrofista, pero con cada vez menos marxe de actuación. Claro, falades que entraríamos nun réximen climático non coñecido, con consecuencias que non sabemos cales poden ser, non? E sobre todo con fenómenos extremos que son os que realmente son os dañinos, non? Furacáns máis frecuentes, vagas de calor moi potentes, cicloxénesis continuas, este tipo de cuestións que realmente son as que causan danos económicos, non? Claro.
Galicia, en que estas preguntas que todos nos facemos cando falamos destas cousas, aproximar as consecuencias a nosa vida, en que podería notar Galicia un fenómeno desta naturaleza? De novo, eu son, lembrate que son economista e eu quero lembrar tamén os... Non, pero incluso desde o punto de vista económico, aceptemos que se sí. produzan unha serie de consecuencias medioambientais, digamos, pero económicamente, que repercusión pode ter para este país? A ver, eu creo que España está nunha posición pois bastante perigosa, por así decirlo. Os estudos, acaba de sair un estudo, ademais, que o sul de Europa é unha das zonas do planeta que potencialmente máis afectadas polo tipo de clima que temos hoxe, pois, bueno, está rodeados polo mar. Galicia, ademais, ten a orografía que ten. Entón, a mí me preocupa bastante o que dicías ti, o impacto económico, non? Porque temos unha economía relativamente dependente do sector primario aínda, pesca, agricultura, gandeiría, turismo. Todos estes sectores se poden ver moi afectados. E, de feito, só temos que ver o que ocorreu... Porque depende do clima, claro, que dependen directamente do clima, non? Sí, coas cicloxénesis, non? Temos a flota parada, temos a agricultura con danos, e isto é o que a xente ten que ver, non? É dicir, que non é solamente unha cuestión de uns científicos que están falando disto, sino que lles vai afectar pois a súa vida económica, por así decirlo, as súas posibilidades. En Estados Unidos, pois o que pasou con estas ondas, estas vagas de frío tan potentes que houve este inverno, que coincidían con noso, non? Bueno, pois moita xente pensa que isto está relacionado co cambio climático, algunha xente cree que ten relación en termos de probabilísticos, non tanto que podas dicir isto está causado polo cambio, pero en termos probabilísticos, que é máis probable que suceda isto hoxe que antes da industrialización. E o efecto económico é brutal en Estados Unidos, porque se perden pois millóns de viaxes, reunións, e isto é o que temos que empezar a prepararnos. Que teríamos que estar facendo, por exemplo, aquí en Galicia? Ti falabas do impacto directo en determinados sectores productivos, no sector primario nomeadamente, supoño que tamén as infraestructuras, nun país como este, rodeado de costa, de rías por todos os lados, que tipo de cousas, bueno, no mellor dos escenarios, teríamos que estar empezando a facer nestes momentos? Bueno, a adaptación, é dicir, hai dúas alternativas ante o cambio climático, non? Unha a mitigación, que é a máis habitual, non? A que sempre falamos, non? E a que os ecoloxistas, por exemplo, lles gusta sempre máis, que é reducir as emisións, non? E é o ideal, non? Pero as emisións do cambio que causan o cambio climático, o problema é que non son instantáneas, non? Se van acumulando, de maneira que temos cada vez un fardo máis pesado na atmósfera, e é moi difícil de controlar, é dicir, vas creando un problema que despois é incontrolable. Creo que falaches alguna vez que isto é como un gran petrolero que para frenalo tardas un tempo. Efectivamente. Entón, temos que empezar a pensar tamén en adaptación, que era o que comentabas ti, non? É dicir, adaptarnos ao cambio climático que vai vir, e isto implica pois empezar a pensar en cambios privados, en cambios, pois, digamos que na nosa forma de vida, pois, en zonas que o mellor tes que facer unha vida un pouco distinta, máis tipo sureña do que é hoxe, non? Pois con vidas pois máis bueno, máis alonxadas das horas centrais do día, etc. E despois tamén políticas públicas que nos sirvan un pouco pois para protexernos de subas do nivel do mar, cambios pois tamén na agricultura, por exemplo, cultivos máis resistentes, cambios na gandeiría. Bueno, eu creo que eso temos que ir pensando e planificando. Eu sei que a Xunta pois tamén está considerando estas cuestións, non? Nos seus plans. Están presentes xa nas... Eu penso que sí. Políticas de adaptación están empezando a ser consideradas pois por todas as administracións. Eu non sei se hai un cálculo no famoso PIB, que ahora últimamente falamos a diario do PIB, nese escenario que ti xa das prácticamente por confirmado, deses 3 graus, que parece que xa é inevitable, se hai cálculos de afectación no Produto Interior Bruto deste país en concreto como consecuencia desto. Non te podería dar unha cifra exacta. De feito, o informe do Grupo 2, que vai sair estes días, se vai presentar eu creo que en Xapón estes días, se centra en impactos, e precisamente o que vai a recoller un pouco o que coñecemos hoxe en día do que son un pouco as estimacións deses impactos, non? En termos de PIB, pero temos que pensar que son importantes, non? Que son importantes, sí, porque, a ver, tampouco sexamos catastrofistas, non? Sobre todo, eu creo que hai tamén unha cuestión ética ou moral nisto, porque ao mellor son importantes para nós, porque implican unha certa perda de calidade de vida, pero son asumibles, non? Porque temos as tecnoloxías, temos marxe,
temos as maneiras de protexernos, pero moitas outras economías non, e entón aquí isto tamén, o mellor un 1% do PIB aquí ou un 2% do PIB, pois non supón demasiado, non? Podemos incluso compensarlo por outras vías. Nuns países en desenvolvemento isto pode ser unha catástrofe, non? Falábamos antes da crise económica, famosísima crise económica que chegou aquí no ano 2007, a ver se non é para quedarse. Eu non sei se se ten aproveitado aquí en España esta circunstancia terrible para moitos, pero que tamén implicou o cambio de certos hábitos de consumo como consecuencia de que a xente non tiña cartos. Aproveitouse a circunstancia da crise para introducir modificacións nas conductas que o mellor era o momento de facelo? Pois mira, o que descubrimos, a ver, España antes da crise está nunha situación ambiental desde un punto de vista climático, de emisións de gases de efecto invernadero impresentable a nivel internacional, porque estábamos cun 50% de emisións por riba do noso nivel de 1990, super alonxados dos obxectivos do protocolo de Kioto. A crise fixo caer as emisións, digamos que a tope, porque caiu... Outro indicador da crise tamén. Claro, é outro indicador da crise, caiu moito a demanda enerxética e, por tanto, a produción enerxética, sobre todo. Que é o problema? Eu creo que sí que houve adaptación por parte da xente, e, de feito, nós estamos estimando... Hai unha cosa que os economistas coñecemos como elasticidades prezo da demanda, e estamos estimando as elasticidades prezo da demanda da gasolina, por exemplo, antes da crise e despois da crise, ou neste momento, non? Antes da crise e en plena crise. E o que descubrimos é que a xente reacciona máis ao prezo, é dicir, que sí que hai cambio de hábitos, porque, bueno, pues a xente ten menos cartos e mira máis o bolsillo, non? Entón, a cuestión é, seremos capaces de manter isto unha vez que creza a economía? Claro, pero non era un momento mellor de facer impactos incluso de marketing neste sentido. No sentido de dicir, bueno, xa que estamos nesta, pensa que o mellor hai unha parte boa neste cambio de hábito, que ti en principio adoptas porque non che queda máis remedio. Quero dicir, por exemplo, deixar o coche e coller a bici, que é moi bo para moitas cousas, non? Convertir eso nunha oportunidade, digamos, non? Para introducir unha mensaxe. Eu non sei se as autoridades están convencidas de que isto pode ser interesante contalo neste instante, non? A miña preocupación é que o ciclo se reproduza agora, é dicir, que cando a economía española inicie o seu crecemento, que inicie de novo as súas emisións, o crecemento das emisións, e eu penso que iso, a ver, en parte tamén os nosos comportamentos teñen que ver, pero hai máis cousas, non? Hai, pois, unha estrutura, un sistema enerxético, hai planificación de infraestructuras públicas, etc. E eu creo que España, a min dame a impresión, sinceramente e con dor, de que non está reflexionando sobre isto, e parece que, bueno, que estamos satisfeitos con que unha cousa boa da crise é que baixaron as emisións, pero que non nos esquecemos de que así como baixaron poden volver a subir. Eu non sei hasta que punto vos perxudican cousas como que acaba de acontecer co famoso céntimo sanitario. En teoría gravaba os combustibles, en teoría para financiar a sanidade, na práctica non era así, e de feito ese foi o argumento para que se botara abaixo esa iniciativa. Utilízase moitas veces o medio ambiente como excusa recaudatoria por parte das administracións, finalmente non, o motivo principal non é o que debería, a opinión pública acaba incorporando o seu disco duro cousas que non están ben? Sí, vamos a ver, este é un exemplo de marketing político, por así decirlo, non? É dicir, un imposto ambiental ou un imposto afectado ao medio ambiente, á sanidade, pois sempre soa mellor que un imposto a secas, non? E eu creo que temos que fuxir un pouco disto, non? Eu son un grande defensor dos impostos ambientais, de feito, en Vigo, por así decirlo, iniciamos un programa de investigación sobre estes asuntos hai case 20 anos, non? Fomos dos primeiros no Estado, non? En facelo e continuamos aí, non? Eu creo que son instrumentos moi interesantes porque nos permiten reducir as emisións e, ademais, a un mínimo custo, non? Pode doernos o bolsillo, pero se a ti te poñen un imposto ambiental serio, pois ti, o mellor, vas modificar os teus hábitos na casa, vas ser máis eficiente enerxéticamente, vas ter un coche mellor, en fin, e iso, ao final, doe no corto prazo, pero no medio prazo te vai beneficiar en todos os sentidos, non? A mellor incluso aforras económicamente, etc. Eu son un partidario diso. Do que non son partidario é da venta deste tipo de impostos que non teñen que ver con medio ambiente e con impostos ambientais, non? E en Galicia, desgraciadamente, temos uns cantos exemplos, e en España temos uns cantos exemplos, non? E isto non é bon, non? E supoño que incluso acaba confundindo a opinión pública de alguna forma, non? Acaba confundindo a opinión pública e é innecesario. Bueno, estamos en pleno lío ca política enerxética que ten que ver co tarifazo famoso da luz.
Moitos relacionan ese prezo cas famosas enerxías alternativas, con esa cuota que se incorpora a factura para poder pagar, o que algunos consideran foi unha festa mal calculada por parte do goberno de José Luis Rodríguez Zapatero. As enerxías alternativas son o futuro nestes momentos? Estamos facendo as cousas mal en España? Vamos a ver, si nos pensamos a nivel global, no futuro para conseguir os 2 grados, ou incluso algo máis de 2 grados, as enerxías renovables teñen que xogar un papel fundamental. Fundamental. E isto implica que temos que promovelas. Sí, pero parece como que foi unha moda, e nestes momentos xa non están de moda. Dá esa impresión, non? España é distinto un pouco do que pode ocurrir, e Europa, outros países europeos, do que pode ocurrir fora, non? Eu creo que as enerxías renovables siguen xogando un papel cada vez maior en moitos sitios. Eu o que penso é que, en todo caso, temos que ser cuidadosos con isto, non? Porque as enerxías renovables nos podemos promovelas de varias maneiras. Podemos facer que haxa un despliegue rápido para que os custos vayan baixando, que en certos aspectos funcionou moi ben no caso español e galego, por exemplo, a eólica. A eólica é un exemplo de pouco a pouco, desde os anos 90, ir tendo cada vez máis. Bueno, pero mira que hubo polémica tamén ca eólica, quero dicir que... Sí, pero é unha tecnoloxía case madura a día de hoxe, non? Eu digo, a xestión política incluso de todo eso, non? O sea, que foi atropezóse con moitos problemas, non? Sí, moitas veces non relacionados co medio ambiente, non? Seguramente non relacionados co medio ambiente, claro, industrial, dependencia enerxética, etc. Pero eu creo que, bueno, a experiencia española nese aspecto é moito menos cíclica, non? Coa enerxía eólica, porque, bueno, quizáis hai que reflexionar un pouco máis do que ocurriu coa solar, non? Que eu creo que aí sí, evidentemente, houbo problemas e o que temos que tentar é quizáis evitar o que está sucedendo agora, que pasar do boom ao cerrojazo, non? Porque isto é un progreso... Pero iso que denota non é a falta de política enerxética seria e a longo prazo, que supoño que como en educación, en sanidade, en todas estas cousas, bueno, pues sería que ser un pouco fruto do consenso, supoño, ca colaboración da xente que sabedes, e decidir, bueno, pues queremos que España se abasteza desta enerxía, desta forma, e facer un plan que non dependa dos bandazos políticos, digamos, non? Sí, eu creo que aquí a clave é ter, digamos que un horizonte hacia onde vas, non? E saber que, bueno, que ti vas querer cada vez máis renovables, que vas querer máis eficiencia enerxética, pero que vas querer tamén a un custo razonable, non? E isto te evita caer en erros. Ás veces é normal que haxa erros, non? Porque cando, sobre todo, ti te estás metendo a nivel europeo ou a nivel español en terreos ignotos, non? En políticas climáticas ignotas, pois ti podes te equivocar, non? A cuestión é que tes que tentar ter válvulas de escape e que non te explote todo, porque senón, ao final, é super negativo. E a famosa nuclear, tema polémico onde os haxa, tamén dá a impresión de que últimamente empeza a mudar a opinión sobre o que hai que facer con cas plantas nucleares. Onde estás ti? Nucleares sí ou nucleares non? Bueno, a nuclear, como sempre, non é branco ou negro, non? Ten as súas cousas positivas e as súas cousas negativas. Pero en un momento parecía que iban a desaparecer as nucleares. A ver, eu creo que as nucleares do positivo que teñen é que teñen dúas cousas fundamentalmente. Unha que nos axudan a reducir a dependencia enerxética e dúas que non emiten gases de efecto invernadeiro, non? Teñen outro tipo de residuos. Pero claro, despois temos outros problemas, non? Residuos importantes, e hai unha cousa que eu como economista quero aquí destacar, e é que os custos de investimento na enerxía nuclear son elevadísimos, non? O sea, non unha enerxía barata. Pode parecer que se trata dunha enerxía barata unha vez que está construída e en operación, porque realmente, bueno, pues os custos diarios son baixos, non? Porque o combustible é pequeno, etc. Pero é unha enerxía que, bueno, estamos vendo os desfases que hai nas construccións das novas centrais que se están producindo en lugares de Europa, de maneira que a min o que me gustaría é poñer isto tamén como outro dos problemas, non? É dicir, desde un punto de vista económico non está nada claro que sexa unha alternativa moi viable, non? De cara ao futuro. Qual é a miña opinión? Eu penso que poden xogar un papel, poden xogar un certo papel no futuro, pero desde logo non a vexo como unha enerxía que xogue o papel que pode xogar as renovables ou a eficiencia enerxética de cara aos 2 grados, non? Si ti mañá te levantas pola mañá e tiveras a capacidade de mudar, por exemplo, Vigo, onde resides, como sería o teu Vigo ideal dende o punto de vista da eficiencia enerxética dunha cidade respetuosa co medio ambiente? Como sería? Que teríamos que facer? Bueno, eu me imaginaría unha cidade, a verdade é que non é fácil esta pregunta, non? Pero me imaginaría unha cidade bastante concentrada,
É dicir, tentaría que os suburbios, pois, isto pode parecer un pouco contraproducente, non? Pero as cidades, canto máis concentradas sexan, máis eficientes enerxéticamente, menos transporte, etc. Unha cidade ben concentrada, unha cidade con edificios optimizados enerxéticamente. Eu creo que ese é o grande problema en Europa en xeral, en España en particular, e no caso galego máis en particular, non? Temos unha... se nos escapa o diñeiro polas ventanas, non? Aí se pode facer moito, e me imaginaría tamén unha cidade pois con moito transporte público e con moito coche, pois eso, híbrido, eléctrico. Esa sería a miña cidade ideal, non? Pero estamos lonxe disso, ainda un pouco lonxe. Teño a sensación de que estamos lonxe. Falabas das casas, dos problemas que temos nas casas, a gran asignatura pendente, supoño, seguimos tendo moi malos hábitos. Eu supoño que xa lembrar algunha vez aquel famoso eslogan de hai moitos anos de que aunque tú podas pagarlo, España non puede. Vivimos moi mal, quero dicir, con moitos problemas, incluso para a nosa calidade de vida, non? Supoño. Sí, eu penso, aí hai unha paradoxa, non? Hai unha paradoxa porque os economistas levamos anos tentando explicar esta paradoxa, non? A chamada paradoxa de eficiencia enerxética, non? Por que, tío mellor, na túa casa podes facer uns investimentos que non é que sexan baratos, pero que te aforrarían, te darían máis confort, te aforrarían diñeiro, e en cambio, o mellor, tes o diñeiro no banco que che está pagando menos rentabilidade. Bueno, pois isto é un fenómeno que se produce en xeral, e que os economistas non sabemos moi ben, hai unha serie de barreiras que están levando a que isto aconteza, e desde logo esa é unha asignatura pendente donde nós temos, como cidadáns, temos un papel importante que xogar, non? E a túa vida, Xavier, a túa vida eres cumplidor con todo isto? Bueno, tento facelo o mellor que poida, non? Pero bueno, digamos que, como todo mundo, ten os seus pecados, non? Eu tento ser o máis eficiente... A marea lévanos moitas veces ata que non queramos, non? Eu tento ser o máis eficiente enerxéticamente posible que podo, pero, bueno, non podo contar que me ducho con auga fría en cosas destas, porque non é verdade. Hai que poñer de moda tamén, non? A eficiencia enerxética, que supoño que tamén se pode facer eso, non? Que este de moda. Sí, e tamén dicirlle a xente que realmente que pode aforrar, non? Porque, oye, hai xente que ao mellor non ten os recursos, ou tú estás alugado nunha casa e non te vas meter a facer a reforma, pero hai outra xente que sí pode facelo, e realmente isto é unha mellora para todos, non? Pois, Xavier Lavandeira, de verdad, un auténtico placer esta conversa contigo, un auténtico honor que un galego como a ti, bueno, pois, vaya a ter este traballo tan importante a partir do mes de setembro, moi pendentes do que nos decides vos de todo o que vai a acontecer con este planeta nun futuro absolutamente inmediato. Graciñas, gracias a vos por... Moita sorte. Bueno, vamos a hacer unha pequeña pausa publicitaria, pero antes, para coger unas poquitas de fuerzas, nos vamos a tomar una lamprea, que todavía estamos en época. Donde hay máis de 100 imputados de altos cargos. Donde hay la mayor tasa de paro de España y los recortes sociales más grandes que nunca se conocieron. ¿O quiere, por el contrario, que Europa tenga un sistema de falsos, que es lo que caracteriza y define a Andalucía? Le exijo respeto a los andaluces y a las andaluzas.